sobre as laxes do Peirao de Vigo o 25 de abril do 37, 8, como orificio de bala, polas en esquerda ou na dereita. Como foi a crecente da morte na clausura da adega de Popa? Cercados de fascistas con mangueiras, de augas a ferver, e 8 como orificio de entrada polas en esquerda. Ángel Nogueira pola dereita, desde dentro do furacán de augas a ferver, a 25 de abril, Peirao de Vigo, soñadores da liberdade. Entre os asesinados, 2 curmáns de Daniel Alfonso Rodríguez Castelao, Xosé Losada e Manuel Rodríguez, xentes de ben, da esquerda. Un barco, unha embarcación para fuxir cara a liberdade. Un barco, unha nave ocupada polo mellor de Vigo e de Galicia. Un barco que xuntaba a toda a esfera republicana. Comunistas, galeguistas, anarquistas, republicanos. Ese barco, nós hoxe queremos polo outra vez a flote, restaurado, recuperado. Outra vez. Outra vez o terror. Outra vez o terror. Un día e outro día. Un día e outro día. Sen campás, sen protesta. Outra vez. Galicia metrallada nas cunetas. Sen campás. Dos seus camiños. Sen protestas. Chéganos outro berro. Outra vez o terror. Señor, que fixemos? Shhh. Non fales en voz alta. Cando durará este gran enterro? Non chores que poden escoitarte. Oxe, non choran máis que os que aman a Galicia. Os milleiros de horas, de séculos, que fixeron falta para facer un home. Teñen que se encher aínda as cunetas con sangue de mestres e de obreiros. Lama, sangue e bágoas nos sulcos son semente. Este pequeno anaco de papel, unas poucas palabras, uns versos escritas, unha mínima folla no vento, así é a nosa vida. Aquí na ribeira, no Berbés, o hueva vou coa memoria vou, o porto, os peiraos, os lugares para partida e para chegada, hai eses lugares tamén para fuxida, a terra, a cidade, o porto, os peiraos. Aquel barco debía navegar cada buscada liberdade. O barco da necesaria fuxida. O último do derradeiro soño. O Boueva vai pola vida. Vai pola vida, o Boueva. Ai, Boueva, que aí ven a barbarie. Ai, Boueva, Boueva. O barco que se convertiu nunha trampa, nunha prisión, nun forzado, forzado suicidio. Polos mortos e pola morta do Boueva, pola súa memoria, por todos nós. Estas palabras e versos non esquecen. Memoria antifranquista, memoria. E os seus descendentes, os franquistas gobernan agora. Memoria antifranquista, memoria. Non esquecemos, non esquecemos. Oh Boueva, Boueva, ben te podes que gabar de vivir unha epopeia. A de 9 escapados que preferiron morrer antes de ser torturados. Entraron as agachadas unha alborada de abril na bodega baleirada e cando modos las desatracaban, balanxe da arda civil no peirao os agarraba. Alguén lles dera recado os novos desa camada de que a presa ia no barco. Con mangueras desde terra tentaron de afogalos, alagando a gran bodega. Primeiro con agua fría, logo con ela fervendo, e os da bordo resistían. Soan logo os disparos. 9 cadáveres novos xacen por entre os mamparos. A nosa dor me fai xurdir un grito de orgullo, casi un atruxo. Non se entregar, non se entregar. Viron uns nos ollos dos outros unha diafanidade absoluta e entregáronse a morte. É certo que cando cavamos
No podemos devolver ya vida a barco, ni podemos devolver ya vida os camaradas, os irmáns, os amigos, os pais. No podemos, pero o que está en nosa man é recuperar os seus sonhos, as suas ilusións, as suas esperanzas nunha Galicia e nun mundo mellor. Xa Castelao dixera que non enterran cadáveres senón semente vindeira. Saiba o Galicia anteira que o vosso sacrificio sempre será sementeira.